chollo, oiches, temos dúas contas atrás Pásanos aí a vida por activadas, enriba. dende logo que sí. A semana que ven é o Samaín, pero aquí quedan xa tan só 62 días pro Nadal. Así que imos ir pensando antes no Samaín, digo eu, non? Que o temos aí e temos que poñernos ao lío. Así que antes de enfundarnos ese traxe de Papá Noel, imos ir sacando os cornos po disfraz de demo, a vasoira po disfraz de bruxa e outras cousas que hai por aí moi modernas. Non é o que se leva, Rocío? Non se levan xa? Non, eso de demo, de Son os bruxa. clásicos. Sí, home, os clásicos sempre funcionan, pero xa non se levan. Nada, bueno. Mira, temos unha sorte aquí en Galicia, porque temos unha das tendas de disfraces que máis venden toda Europa. Atención, estamos a tempo. Ainda podemos facer algo daqui a Samaín. Teñen máis de 2000 envíos ao día para toda Europa. E ao longo destes 7 días poden chegar aos 4000 disfraces vendidos en todo o continente. Así que, opcións hai, E como che dicía, bruxa, sí, é verdade. Home. Todo tipo de cousas, pero que está arrasando son uns videoxogos que eu non entendo e isto que escoitades. Isto que escoitades. Os videoxogos que non entendo. Eu non entendo nada deso, aí hai un nome que non quero nin dicir. Hai un nome que non quero nin dicir e vais a pagar esa tele, tamén teño que avisar. Hai outra cousa que é un grupo de K-pop, de pop coreano que non existe, que só está nunha plataforma para ver, e é un grupo de rapazas que están arrasando. E non sei por qué tamén está arrasando no Samaín, mirade por aí. Sara. Ai. Mira, que tal? Home, non te asustes tanto que non vimos aquí a facer nada. Falta unha semaniña para Samaín, para Halloween. Estamos en Don Disfraz, en Pontareas, referencia a nivel europeo de disfraces, e non parades. Non paramos. Onte chegamos aos 2400 pedidos e esperamos chegar aos 4000. Detrás de nós vemos que están empaquetando varios disfraces e a onde se dirixen eses disfraces? Van para toda Europa. Dende Pontareas para toda Europa. Para toda Europa. Non nos falta punto donde entregar disfraces. Este ano, as que máis están de moda son as K-pop, que é unha película de Netflix. Saíron 800 unidades e vendéronse en 5 días. En 5 días as 800 unidades. Eu que non sei ningún que é. Algún outro disfraz que tamén este triunfando moito? Dun videoxogo que se chama Silksong. Eso tamén acabamos con 200 unidades, pero imos repoñer nos próximos días. Estamos buscando un dos grandes hits, dos top ventas. Cale, este, non? O de Silksong. E vos como soubestes que iban triunfar tanto? Ou como soubestes que había que traer estes disfraces? Hai que estar a todo análisis. Para ver, bruxa, onde deixaches a escoba? A escoba aí colgada temos. Ahora mesmo estás mirando máis internet, non? Sí. Está moito que estades caracterizados, onde que estades aquí traballando detrás da... Sempre disfrazados, sí, cada un dunha cousa, vamos cambiando según o día, pero sempre disfrazados. E sería un bon disfraz, pero Samaín do ano que ven plantexo o meu de factura. Podríamos decir que incluso cada idade ten como os seus protagonistas, non? Entre 0 e 3, a cabaza. Entre os 3 os 10, o morcego. Despois tamén hai a quen lle gusta o vampiro. E ti de onde és? Bueno, mitad México, mitad España. Ostra, e como acabaches aquí en Don Disfraz? Pues por buscando en internet y tienen gran variedad y nos gustó y quisimos venir a ver. Non che dá medo que te este atendendo unha bruxa? No, al contrario, mejor, mola. E claro, dixéseme que tamén tedes outra opción que vos chama moita atención o moito que triunfa, non? O disfraz sorpresa. O disfraz sorpresa. A ver, eu quero que me amoses ese disfraz sorpresa a ver en que consiste. Ti ves a tenda, Sí. eles home, muller, escolles a túa talla. Vale. E ti non sabes o que hai dentro. Pero hai un disfraz de 3 euros. Mirar a miña talla. Sorte. A ver, e isto é... Bueno... Policía zombie. Pois terei que poñelo logo. Perfecto para Halloween. Compañeiros, estamos diante da Casa do Terror de Cotelas, en Piñor. Estamos recibindo un cadaleito cun home o que lle cortaron a cabeza, ou este tipo a piques. A ver se nos atende alguén. Non sei se me dará medo entrar,
Que pasado que tendes aquí diante, non? Levades moito tempo facendo isto. Sí, 5 aniños. Canto tempo vos leva a decorar isto? Pois desde a última semana de setembro, que suelo empezar, pois hasta fai uns días. Liliana, hai moitas cousas que facedes a man, non? Unha sábana bella, un pouco de pintura, unha bola, e os nenos fan a súa imaginación dun fantasma, evidentemente. Que che digo os veciños? Bueno, ao principio era raro, a ver, é raro, pero a hoxe encantados, colaboranme con moitísimas cousas, entonces, pois, creo que contentos. Isto tamén o facedes a man, non? Tamén o facemos a mão, pois o típico, unha pouco goma eva, un pouco de silicona quente e un churro de percina. Cuidado cos ollos, Estou vendo aí 3 bruxas, 3 bruxas, que che parece? Pois dá un pouco de medo, Ademais son bruxas pirata, Tal cual. Como fixeches isto? Como fixestes? Bolsas de basura, e despois dentro reciclamos o plástico nunha bolsa grande que é o que fai o corpo. Están facendo uns conxuro. Uns conxuras. Mira a pota de facerlle os porcos, Pero viches? esta pota é auténtica. Auténtica, de un mon veciño, fíxate. De lareira total. Aquí está a tumba, quen está soterrada aquí? Ai, non me caigas mal, porra. Os peregrinos veñen e sacan fotos, sacanse selfies, que a xente ven e timbrache, podo ver e podo pasar. Fostes ampliando máis e máis e máis e máis e máis. Iso foi porque os rapaces tamén querían participar, foi unha diversión ou como se vos deu? Non, fomos un día a unha exposición e vimos un muñeco destes, é o típico que compras, e dai empezamos outro e outro e outro hasta ahora. Vai pasar o próximo ano, nos próximos anos vai ir isto a máis. Teño ideas. Sí. Xa teño ideas. Pero hai alguén que diga, pois eu tamén me quero sumar, tamén quero decorar. Sí, hai aí adiante un piñor, unhas casiñas tamén que decoran os señores e tamén moi ben, moi chulo, moi bonito. Podemos falar que mellor dentro duns anos Piñor vai ser o berce do Samaín en Galicia? Imaginaste, que guais. Pois sí.